El corazón late muy despacio en los momentos de melancolemia. ¿Qué es la melancolemia? Viene siendo la cantidad de melancolía en sangre. Alicia lee A ritmo sincopado, o seu primeiro libro. De pequena dixéronme que o que nos chama atención é o que rompe o ritmo. Entón, eh as cousas que van sempre o mesmo ritmo son monótonas. Eh, parece que o corazón sempre late igual e eh, a veces é como que se altera, eso é o que provoca pois os cambios. En, en Nos, Santiago Amosa a su obra, mis dibujos están muertos. Son momentos, momentos de mi vida. Y entonces, eh, cuando hay algo que me marca o cuando hay algo que pasa, eh, lo, lo intento retratar. Y bueno, esto es una recopilación de eso, de esos momentos transmitidos a dibujos. Dous soños feito realidade grazas ao programa Talento 3.0, no que participou o seu colexio, o Ramón Piñeiro da Pobra de San Xillao. É un programa da Universidade de Santiago de Compostela, da Unidade de Altas Capacidades e da Fundación Barrié, para fomentar o talento no alumnado e no profesorado. A idea era enriquecer as clases con proxectos que interesaran os alumnos, nos que eles poderán elexir os temas nos que traballar. Os estudantes autoditaron os seus libros na rede e agora forman parte dos fondos da Biblioteca do Centro. Os libros están a la venta en la e-book store e cuestan eso, solo dos euros, entonces para que tuvieran un precio o máis asequible posible. E eso, decir que é moi importante llevar os proxectos hasta o final. A experiencia continua e este curso presentará novos proxectos individuais e en grupo. Agora están na fase de exposición de ideas e planificación. Vamos a juntar en todas estas carpetas pues, todos os nosos trabajos durante todo o ano, en el que cada unha eligió unha cosa que va a hacer. Por exemplo, eu me gustaría hacer un blog, investigar, por exemplo, se si me gusta a moda, pues eh, personaxes importantes dela, como por exemplo Coco Chanel. Un videoxogo e un festival de cine son outras das ideas que estes mozos desenvolverán o Aveiro do Talento 3.0.